Con esa televisión en branco e negro e coas recetas da miña nai escritas a man, con eso lle facía a comida todos os días á miña familia. Como mi abuelo tenía terneras y sé lo que es darle alimento todos los días muy temprano, quisimos escoger la mejor ternera que hay, que es la ternera gallega suprema, que es un tesoro que tenemos aquí. A min sempre me gustou tocar a guitarra, me gustou andar danzando, me gustou pintar. A cociña era un pouquiño arte, non? Una memoria fotográfica de colores de lo que en aquel momento pasó. Yo era un niño de 11, 12 años. Cada persona que ven ao noso restaurante creo que sale dun xeito claro coa idea de como éramos nós, de onde vimos e coa humildade co corazón que facemos as cousas, que era a mesma que facían os meus avós e bisavós comigo cando tiñan moi poucos recursos e cando sempre había un prato na mesa. Esto era aquel ponche que el batía todas as mañás. Lle quería dar as gracias e cada ingrediente que poño no plato me estou lembrando daquel momento no que me ensinou a vida e eu a través da miña vida que é ahora a cociña lle quero dar as gracias. Pois aí che veñen recordos da familia, de cuando íbamos á playa, de cuando estabas a carón dos teus avós. Esas olas que rompían alí na area, escarbábamos un pouquiño, collíamos os berberechos e nos los zampábamos alí na propia area. As algas que estaban por alí por a playa aparecen no noso plato. Acuérdate de todo lo que hicieron tus abuelos y tus antepasados por ti. Y a ver si te acuerdas de los sabores que eran los ricos de verdad.